Seguimos no falador e hoxe na compañía de Xa María Castro, de Xos Antonio Perozo, de María Méndez. Temos pouco máis de media hora de tertulia. Eh, imos xa con outro dos temas que vos propoñemos. Eh, estes días cumpríanse cinco anos da chegada de Alberto Núñez e Ijo a presidencia da Xunta. Eu queria pedirvos un balance do que foi este tempo, con moitas dificultades, e queria bueno, pues, facer mención o balance que facía o líder do PSDG, José Ramón Gómez de Esteiro, que dicía que foron cinco anos que lle saíron moi caros aos un Dicía el que Pues se traducen en máis paro, máis débeda e peores servizos públicos. E imagino que o sindicalista da mesa, xa María Castro, estará bastante de acordo. Imagino, se non corrixe e que, Ti que balance faz deste tempo bueno, de Feijó? Eu, eu estou bastante de acordo de que se acudimos a uns determinados parámetros, a creación de emprego, a marcha da economía, etcétera, etcétera, eu creo que non podemos facer un balance positivo, eu creo que non se adoptaron as medidas que tiñamos que adotar. Consciente tamén de que estamos en unha situación difícil, é verdad, estamos en, en crisis, pero a mí me parece que a única receta que houbo, sobre todo en un primeiro momento, era a receta da, da austeridade, os recortes que e, eh, indudablemente pues, en algúns momentos hai que facer modificacións na propia administración, pero pero a mí me parece que cando se poda un árbore o que non se pode podar é o, é o que non hai que podar precisamente, no? mm. para que e e que un pouco eh me parece que é o que está empezando eh está empezando a a suceder, no? E entón, bueno, eu creo que que aquí pues, se recupera de alguna outra for, de alguna outra forma eh, a economía e para iso eu creo que hai que tomar, adotar outra serie de medidas. e sei que non todas están no ámbito da comunidade autónoma uh -huh. de Galicia, pero claro, cando fago esta crítica ao goberno Feijó, pois estou facendo tamén a de alguna forma tamén ao goberno Rajoy e evidentemente pois unha gran parte das cuestións pois Feijó pois é un apéndice de do que fai Rajoy a nivel do estado e podemos facer análisis máis pormenorizados de outras cuestións, que sí que teríamos que, que falar de que se chegaron a, a situacións moi difíciles e que houve que, que adoptar pois salidas as menos as, as menos gravosas en un determinado momento estou falando de temas como o sector naval o, tema das caixas da, o, o os temas da, da pesca etc. pero indudablemente a mí me parece que o balance que, que podemos facer é negativo. Miramos as cifras de emprego, as cifras as cifras do paro e eh, a a situación da economía, incluso a cuestión comparativa eh, con con, incluso con, sí. outras, con, con outras comunidades, non? en parámetros a mellor que, que podemos considerar como positivos, que se falaban fai unos sí. días, que, que o relativo ás exportacións, uh -huh. por exemplo, si pues, e sí. nas sí, uh -huh. exportacións, a pesar de que, de que de, desde fai unos anos pois pues algo se millorou, Pois pues, pues se mellorou menos que en outras comunidades uh -huh. autónomas. ¿no? Bueno, pois pues xa no teno bastante claro. A ver, Perozo uh -huh. e eh, María. Eu, eu estou bastante de acordo con o que dixan e Se si formos a entrar en en temas eh por sectores e tal, uh -huh. seguramente las cifras nos darían nos dan unha realidade ¿eh? e a realidade é eh, que dixan, no que estamos peor agora que hai cinco anos, por moitas circunstancias, non solamente pola circunstancia do goberno de Fijó que nos primeiros momentos as políticas del PP se experimentan en Galicia, esas eh, políticas de recorte, políticas de autoridade, e que vai de, de, avanzada, que son as políticas que posteriormente están fracasando en España, do mesmo xeito que fracasaron en outras, en outras partes de Europa. Podríamos falar de las PM, podríamos falar de, de, la cantidad de eres, podríamos falar de, moita, de moitas cuestións e tal. Eu digo unha cosa, xa Eh, os, os, os países, en este caso as comunidades como, como Galicia, todos os países eh, progresan eh, incluso a pesar de seus gobernantes. Mm. Bueno, pois pues aquí tamén seguiremos adiante a pesar incluso dos, dos nosos gobernantes eh, nos últimos cinco anos, ou mellor nos últimos dez, eh, e o mellor dende de 2008, de 2008 para, para cá. ¿no? Pero é evidente que cando remate o mandato de, de, de Feijó, o segundo mandato de Feijó, vamos a estar moito peor que quando empezou o primeiro. Por moitas circunstancias, por las circunstancias eh, nacionais e internacionais, por las circunstancias de que aquí non se pudo atallar moitas cosas que non se pudieron atallar, pero tamén é ben certo que agora mesmo Galicia está en unha en parálisis eh, bastante, bastante grave, sobre todo o, o propio goberno non llevemos accións. O goberno galego non ten accións, en las que podas decir, bueno, están mal las cosas, non foron a mellor, sino que foron a peor, pero tampouco vemos actuacións nas que podas decir eh, hai algún tipo de esperanza. E, eh, ademais, o goberno amigo, que é o goberno de Madrid, está dando pagos de cego. E, que, sobre todo, cando ves as exixencias que había na, na, na oposición e lo que se, o que se fixo despois, pois pues ves que dice, bueno, todo isto é es un es un terrible fiasco. E es é esa desesperanza lo peor que eu vexo. É o peor que vexo neste momento e no que vexo en en no goberno de Feijó é a desesperanza, a desesperanza de non ver accións en eh, en ningún sentido. Non hai accións, eh? E entón é como unha inmovilidade esperando a ver que é lo que nos vende arriba. A ver, María, Bueno, eh, imos ver, eh, aquí, ainda que Perozo comentou así de soslayo, hai que poñer de punto de referencia que o señor Feijó leva cinco anos coincidiu a chegada súa con unha cousa que se chamou a, a caída de Lehman Brothers, non sei se si o soa, por tanto, despois foi en cascada todo o sector andaba, financiero despois despois, despois, de Lehman Brothers veu todo unha cascada eh, do sector financiero en Europa e, mm, e con, como aínda non se poñía medidas para reestructurar en, en España, golpeou moitísimo moi máis forte. Neste contexto de crise, indudablemente Galicia, que é un pequeniño, ainda que queiramos darlle a, a maior dimensión do mundo, é un pequeniño espazo, está claro que tuvo unha afectación importante. Estuvera o señor Feijó ou estuvera quen estuvera. O problema do señor Feijó Calera ter que loitar con este contexto tan adverso, porque cando hai cartos é maravilloso facer cousas. O problema é tratar de facer con moitísimo menos cartos, hasta un 25% menos de presuposto de cando chegou. 25, un cuarto por cento un cuarto por cento menos de presuposto de no, cando chegou 25% e, e e, e menos e como... de presuposto, perdona, a eu deseche ver, falar, ver, usa, eu deseche usa, falar, usa, pero, usa, usa, pero usa, un eso que che pode pasión pero de vez en canto che no, no xa falar. Bueno, no, imos no, ver, no. con un 25% do presuposto hai que facer o mesmo. E sabes como se fai o mesmo? Tratando de re reorganizar, reestructurar eh, digamos de facer ou, da, ou datinar con maior eficacia os poucos recursos que quedan, que son recursos que en este país víronse moito e posto en entredito. E con esa reorganización e tratando de manter os mesmos servicios públicos que se mantuveron, vou xa dar unha cifra, eh, Andalucía e Cataluña en estos momentos, en estos momentos, tiveron unha reducción do 50% nos seus gastos de sanidade. Cataluña e Andalucía, as dúas comunidades. En Galicia, sin embargo, os recortes non foron tales. Nos, en este país, a pesar desta circunstancia adversa, empecé por aí para decir que a circunstancia é amenazante, en este país o que se tratou foi de non aumentar a débeda. E como se tratou de non conseguir de aumentar a débeda? Tratando de, de asustarse a un objetivo de déficit público. Sabes por qué? Porque nesta comunidade autónoma non fixemos ainda como Cataluña de ter que recurrir por dúas veces que xa leva o 55% do fondo de rescate autonómico para todas as comunidades está en pedido por Cataluña. En, na Comunidade Autónoma de Galicia aínda non se pediu. Por tanto, E eh, iso, sabes o que supo, porque eh un momento, sabes o que porque a ver, a ver, a ver, la mata María. sabes o que con brevidade, meterse unha situación de débeda que non podes pagar despois, e despois veñen como pero... causas como Cataluña que non se poden pagar os nenos nas escolas, sí, eh María. os comedores escolares, vale, non se vedades. pode pagar as medicinas, etcétera, etcétera, pero decir a decir máis. A ver, María, non digo vamos no mundo feliz nin no mundo perfecto, pero non estou a falar diso. Temos un nivel de paro abrumador, brutal, sí. pero é feijó 100% e agora estamos de no, tanto, te, pero te volvocho a decir o Dios. mismo, o problema é es que Feijó non chegou e teño unha pero situación es que, de país María, feliz. Encontrou coa culpada no, no, de Touriño e no, agora xa no, non no. é de Feijó. Bueno, o, María, no, cala que chegou, no, a ver, no, ver, que a, culpado, enterá, a ver. culpa do, a culpa non, no de Tauriño, sino a culpa de un goberno bipartito aquí como un goberno socialista alá no ámbito nacional sí, que en épocas de cartos e cando os cartos sobraban no gastábanse e gastáronse en demasía ahora estamos sí. que temos que pagar la renda. pero ojo que que, no gastos, que pagar e logo hay una cosa a ver, a ver, a, a ver, ver. A, a ver, a ver claro, María o último o último porque non teño tempo está xan para falar pero que pero que conste que se me interrumpo moitas veces é só segundo sé que non me importa pero vou xa decir unha cousa máis mira, a mí hai unha cousa que me importa por enriba de todo e vol vou repetir. O paro é o peor, o sea, o peor síntoma dunha economía dun país. Bien. En eso estamos absolutamente acordo. Pero hai unha cousa que é moi importante para a economía dun país, que é a solvencia que ten o seu país. Mira, Eu si vou a buscar. No, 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 perdona. aínda eh, ainda solvencia que non che, que non che gusta, hai unha xencia de calificación que é a que vende a débeda. Eu non estou de acordo coas xencias de calificación, pero venden as débedas aos xaponeses, aos coreanos e por aí van fora e venden a débeda. Bueno, pois acaba de subir a calificación de Galicia. Galicia acaba de poñer no mercado unha parte importante da súa débeda con gran éxito, cousa que Cataluña non pode emitir nin débeda. Por tanto, solvencia, solvencia dunha economía que non está todo ben, estou de acordo. Que de non é todo, de todo de perfecto, estou de acordo. No pero, pero, falar, pero, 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 xa, pero, un un momento, momento, vamos o sea, a ser serios. Vamos, serio. ver, María, creo, no vamos, ser vamos a ver, deixa nos falar. Isto non é unha economía autárquica. Isto non é unha economía Toca e a que ademais, oxe o máis disciplinado co tempo. Oxe o máis disciplinado co tempo. A ver. Non é economía autárquica. Xan, e guardamos silencios demais. Os dous. Guardamos silencios demais, xan. No, Non, pero claro que non é economía autárquica. Pero me parece que non estamos defendendo a autonomía, a economía autárquica en ningún caso. O que sí creo é que hai que ser máis equilibrado a hora de, a hora de comparar, no? porque o bipartito e eu me acordo ademais porque tínhamos bastantes conversas con eles como despois tuvemos co, co, outro goberno tamén eh? pero xa, xa es en aquel momento a, a crisis e tamén se veía que, tra, que trataban de evitarla poñen eh, determinados medios incluso se, se, había, se había realizado un acordo co goberno saínte que por certo en unha entrevista que se tivera no seu momento con Feijó, pois pues, el decía que que lle valía eh, a salida, eh, no acordo sobre política sobre política económica, pero eso eh, pra, pra, prácticamente pasou a, a, ao arquivo, arquivo imaxino, sí. eh o digo por non decir que foi que foi destruído, pero supoño sí. que o arquivo sí que sí que sí, sí que pasou, non? E esa eu creo que é a, a realidade a, a realidade que hai, non? Eh, ora, se si dicimos, bueno, pois pues todos os desastres son dos dos gobernos anteriores, aí así podemos chegar hasta época a época da restauración. Non, non dixen para nada. Non, Eu Non dixen no, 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 para non dímonos nada. iso. Eu respondi como foi que me dixo. Agora, xa vou responder eu a ti. Dici, mm. somos un país solvente. Si, sí. cando Feijó chegou ao goberno, La débeda de Galicia era 2.400 millóns E uh -huh. os estamos nos 10.000 millóns É decir, debemos De claro. 2.400 a 2.000 millóns Non me digades, porque, ¿qué pasa? Lo que pasa? O que Feijóo está facendo é es que está Aplazando a débeda Aos nosos fillos É decir, mientras que os demais pidieron o rescate Solucionan o tema, aquí somos cojonudos. Non pedimos o rescate, non pedimos os carto, pero que os paguen las próximas generación Creo que vais mas... Que la... No, pero, pero no igual. igual. que pagalo. María, déjame falar non es igual. Pero non é igual. Que eh, María, no eh, pero, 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 pero María, a ver, non yo mismo, bonito, María. Déxame, pero, no es O Pero María, no es igual. Pero María, no es igual. Pero María, no es igual. Pero María, no es a Pero María, no es igual. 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 Pero Pero María, Pero No, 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 no. Cataluña el criterio no a, no, a ver, vamos a ver. No María, de. falar, Mira, vamos a mira, ver. está na prenda no, no, claro, rigor. Claro. La, la palabra. Pero vamos pero, a ver. Pero, tengo a palabra, eh. María, María de ahí, A ver, palabra. se falar, ter que pausa. Para, para que nos ver, tranquilicemos, porque, eh, porque, eh. A ti te preocupas polo eh, el paro. e cando chegou fijo, o paro era o 16%. Estamos no estamos veintitantos por ciento do paro. Cuando llegó, fijo. Estamos en un país que crisis económica de andar cinco años. Pero, María, pero, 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 que o goberno, o goberno da Xunta de Galicia de Fijo, non fixo nada, nin polo emprego, nin polas empresas, no. solamente por los automóviles, que, que, que eso si sí se lle dieron eh, cartos a Citroën, y cartos a, los, a, los, a las mercas de, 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 de automóviles lo que tú quieras sí traballo, pero también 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 son puestos de trabajo la educación todos los profesores que se mandaron para casa también son puestos de trabajo todos los funcionarios que se mandaron para casa también son puestos de, de trabajo es que no son productivos no, perazo, los puestos no. de trabajo de los profesores ni son esto no se puede faltar no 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 puede ser

É un país solvente e ao mismo Galicia sorbente, non é un país solvente, sí, sí, non é un país solvente. Porque vai ao mercado María, e eh, eh, Galicia e de por desgracia, por desgracia ti non te No Os meus fillos cara... terán que pagar a débeda que no, no, está no, facendo o no, goberno no, de Feijóo. No, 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 Os meus no fillos e os, os fillos, fillos, fillos a débeda no, a primeira vez, a ver, a ver non faledes, pídolo por favor, por favor. No, claro, é que é unha posición, unha posición moi fácil de facer. No, no, mira, no, no, moi breve María. Mira, a cuestión é moi

¿Dónde, dónde están? Pero cartos de, ¿Dónde están? Pero, me de, de dónde están ese, pero puedo hablar, pero puedo hablar. Son preguntas, puedo Ay, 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 ay. ¿dónde, están las cámaras que se pecharon? Bueno, echaros? eres un, un demagogo, sí, eres un no, demagogo, no, no, eres un no, demagogo. De no, de de ver, eres un demagogo. Demagoga eres tú, que además vas por los libros de Pepe. A que hacer una pausa de verdad. A ver, como no paredes, hacemos pausa. Hoy pausa. Hacemos pausa para publicidad. Deixademe un minuto de relax, de relax. Y volvemos de seguido.